problema da vivenda é un problema serio, un problema preocupante, un problema que afecta pois prácticamente a todas as idades, non só independizarse, senón tamén o conxunto das familias, a lugares que suben, a lugares imposibles, a lugares complicados, falta de vivenda dispoñible, vivenda hai moita baleira, en fin. O tema da vivenda está dando moito que falar, ocupando moitos titulares. Penso que onte coñecíamos, a Xunta de Galicia dicía que as axudas para mercar unha vivenda para menores de 36 anos tamén haberá para os maiores de 36 anos, quere decir isto para o conxunto da cidadanía. Depois ven a letra pequena, depois ven o miúdo. Pero isto foi o titular de onte. Aínda así, o tema da vivenda, como digo, é un tema preocupante. En Galicia acaba de xurdir, acaba de nacer, e máis, mañá vaise presentar na nave de Vidán, en Santiago de Compostela, ás 12 en punto da mañá, unha plataforma chamada Plataforma Galega de Vivenda Xa. Unha plataforma que hoxe queremos coñecer na antesala desa presentación, pois coa súa portavoz, con Iria Nande. Iria, bos días, benvida. Hola, bos días. O tema da vivenda é un tema preocupante. Un tema que afecta a todos os estamentos, máis novos, familias. Como xurde esta iniciativa? Quen está detrás desta Plataforma Galega de Vivenda Xa, Iria? Pois somos un grupo de persoas de diferentes tramos de idade que viamos que o problema da vivenda todo o mundo percibe que é un problema moi grave para a sociedade galega, e viamos que había algúns movementos sociais que traballaban no tema, pero todo de forma bastante atomizada, e pensábamos que era necesario unha plataforma que aunase todos eses esforzos por conseguir o dereito a unha vivenda digna e poder unir a todas esas persoas que coinciden en que é un problema que hai que atallar. É unha vivenda de ámbito regional, como digo, de diferentes movimentos que traballaban de forma independente, pero que agora van traballar de forma coordinada, é un pouco así? Sí, é esa a intención, un pouco aunar esforzos que ao final pois a suma fai a forza. Xente de todas as idades, dis? Sí, ao final o problema da vivenda, aínda que nun principio podía parecer que afectaba máis a xente nova, a realidade é que é unha cuestión transversal a toda a sociedade galega, eu penso. Mañá esa presentación, xa se constituía hai días esta plataforma, pero mañá se presenta de cara á cidadanía. Cales van a ser os puntos dese... Que se vai querer mostrar e demostrar mañá na presentación da plataforma? Cales son os puntos? Que nos podes adiantar? Bueno, pois o manifesto que aprobamos na Asamblea Constituinte, o que queremos é garantir que haxa unha vivenda digna a prezos accesibles, que se atenda a especificidade de grupos vulneráveis como familias monoparentais ou persoas en situacións de desenfogarismo, persoas con discapacidade, e queremos tamén unha xestión pública que os poderes públicos exerzan a capacidade que teñen para garantir este dereito á vivenda. Somos conscientes de que é un problema estrutural, pero a realidade é que existe unha serie de medidas que se poden tomar no curto prazo e que non se están tomando. O sea, que podería haber solucións. Podería haber medidas que, traballándoas, botándoas a andar xa, poderían revertir todo o que estamos padecendo. Vedes así? Sí, por exemplo, a Sareb ten unha serie de inmobles en toda Galiza. Algúns están casi para entrar a vivir e non se están poñendo a disposición. É unha das cosas que reclamamos, que a Sareb transfira a Xunta de Galiza para crear un banco público de vivenda eses inmobles que ten a súa disposición. Tamén existen medidas para fomentar a posta en alugueiro das vivendas que están baleiras, con pois penalizacións fiscais, por exemplo, ou con axudas para a reforma no caso daquelas que non estén en disposición de entrar a vivir, e como esas, pois outra serie de medidas que son de relativamente fácil solución e que non se están poñendo en marcha, polo menos coa celeridade que necesita o problema. Cando se fala de vivenda, polo menos pois
en diferentes ámbitos, pero tamén no local, en Santiago de Compostela, que si zona tensionada, que si declarar a cidade por barrios como zona tensionada, limitando o prezo do alugueiro. Tamén se fala de que moito piso baleiro non sae o alugueiro por medo o impago, en que ocupas, ocupación, bueno, todo eso que moitas veces está circulando nos medios e que fai que un pois prefira ter o piso baleiro que dentro do mercado. Como vedes dentro da plataforma este tipo de iniciativas que poden xurdir, a zona tensionada, como se pode favorecer a saída dunha vivenda privada ao mercado do alugueiro? Bueno, primeiro, se é unha vivenda que non ten ningún tipo de problema, simplemente está en condicións de entrar a vivir, pero non se quere poñer no mercado, pois hai unha serie de ferramentas fiscais que poden incentivar o dono a poñela en marcha. En caso de que a vivenda, como pasa en algúns inmobles, por exemplo, na zona bella de Santiago de Compostela, non estea en situación de entrar a vivir, pois unha serie de axudas e incentivos para que as persoas propietarias pois a reformen e a poñan no mercado de alugueiro. Respecto ao tema o medo, a ocupación e demais, o certo que a Xunta de Galiza ten un teléfono habilitado para que as persoas denuncien esta situación, e no último ano recibiu creo que 3 chamadas foron, o sea que os datos non nos din que sexa un problema real. Que algún o pode ver así, pero que non é, en certo modo, non é un problema real. Non. Unha plataforma que ten un traballo por diante bastante intenso, porque se ben é certo que di a Constitución que todos temos dereito a unha vivenda digna, pois non está ocurrindo, polo menos non se ve así. Vides cal é a vosa intención? Protestas en que ámbito, reivindicacións en que ámbito, unha loita dende a plataforma no ámbito de intentar mudar as cousas do ámbito de sair á rúa? Cal vai ser un pouco a vosa liña como plataforma para que se vos fagan realidade todas as vosas pretensións, Iria? Bueno, pois todas as vías que teñamos dispoñibles, vía institucional ou vía a nivel de acción de rúa, todo o que precisemos para facer ver as nosas reivindicacións e facerlle chegar a quen ten que tomar medidas ao respecto. O sea, que non se limitan nada as protestas. Quenes vedes culpables realmente? Toda a clase política, alguén en concreto, o Estado, a nivel galego, quen ten realmente esa potestade da vivenda, a quen señalades como principal culpable, como principal facedor de ir mudando as cousas? Bueno, realmente as competencias de vivenda, como penso que todo o mundo sabe, son autonómicas e, polo tanto, corresponden á Xunta de Galiza, pero nós as peticións que facemos abarcan os 3 niveis de goberno. Os gobernos locais, por exemplo, son os que teñen que solicitar que se declare zona tensionada a súa cidade. Na normativa do IBI, por exemplo, poden levar a cabo medidas fiscais para penalizar ou incentivar a posta en marcha de vivenda. A Xunta é quen debería ser a encargada da construción de vivenda pública, da creación dun banco de vivenda pública, de regular as vivendas de uso turístico, e o Estado, por exemplo, ten as competencias sobre a Sareb e sobre eses inmobles que se poderían poñer en marcha. Entón, pois, a verdade é que é unha cuestión que abarca a todos os niveis de goberno. Como chegamos ata aquí, Iria? Porque estamos nunha situación complexa. Sempre ben é certo que o tema dos alugueiros, bueno, pero parece que esta situación como unha situación límite, de que pasamos dunha época de burbulla, pero que agora estamos nunha situación bastante complexa con tema da vivenda. Pareces nova, pero eres nova, pero coa información que tes do pasado e demais, estamos nunha situación quizáis que nunca se vivira co tema da vivenda no conxunto do Estado en Galicia particularmente? Bueno, a verdade é que é para botarse un pouco as mans á cabeza. Eu era pequena na crise do 2008, pero sí que dá un pouco esa sensación de que parece que os prezos escalan e parece que non vemos a luz ao final do túnel. Aquí en Santiago de Compostela parece que todo o mundo asume que a final de ano vanlle subir outros 50 ou máis euros de alugueiro ao mes, e parece unha cuestión casi imparable, ¿no? É unha cuestión casi asumida por todas, a pesar de que cada vez o noso poder adquisitivo
menor, que traballar xa non implica poder garantir os teus dereitos básicos como vivir, comer e pouco máis. E claro, é unha cuestión que pode parecer unha burbulla, pero de momento non vemos que estea estourando. Sí. Deberían as políticas limitar o prezo do alugueiro dun privado? Sí, cando Sí? o problema é deste calibre, realmente é necesario poñer un tope. Ao final, o que estamos falando é de familias nas que 2 soldos nunha casa non garanten poder pagar un alugueiro, ou persoas que viven soas e teñen que compartir piso máis alá dos 30 e, polo tanto, ben limitadas as súas capacidades para montar un proxecto de vida. Ti non podes, con 32 anos, si compartes piso, ter un fillo, porque onde vai vivir ese fillo? Persoas con, por exemplo, da miña idade, que xa non sabemos que se nos vai os aforros e o diñeiro en pagar o alugueiro e que xa vivimos apretadas agora, sino que estamos hipotecando o noso futuro, porque esa incapacidade de aforrar vai impedir comprar vivenda no futuro e non che vai permitir sair dese círculo dun alugueiro cada vez maior. Falabas dos pisos de uso turístico, que tamén se falou e se fala durante moito tempo que pois un privado prefire, por unha cuestión de rentabilidade, utilizar esa segunda vivenda, en algún caso máis, en vivenda de uso turístico que non de uso de longa duración. Isto é algo preocupante na realidade que vive Galicia ou é algo minúsculo en comparación con outros problemas que acabas de nomear? Sí, realmente a cuestión das vivendas de uso turístico implica que en moitas zonas de vilas sexa imposible alugar o piso todo o ano. Nalgúnas só alugan por 10 meses e no verán non podes vivir na túa propia vila, e hai algunhas que simplemente se alugan eses 2-3 meses de verán e o resto do ano vilas de tamaño relativamente pequeno que non hai directamente vivendas para alugar, e a xente vese expulsada das súas vilas e vese incapaz de montar un proxecto de vida no lugar onde naceu e onde quere vivir. Pois esta é a reivindicación, unha reivindicación que a nivel persoal pues, a facemos todos cando nos suben o prezo do alugueiro, a veces dunha forma calamitosa, dobrar, bueno, en moitos casos o prezo do alugueiro está facendo que moitas familias pois se vexan abocadas a ter que cambiar de residencia, o pisos de uso turístico, en fin, son tantos os factores que elevan a situación que temos hoxe en día, pois que nacen este tipo de plataformas para intentar reivindicar algo que debería ser como unha primeira necesidade, que o é, que é unha vivenda, un teito. Iria, que mañá ás 12 do mediodía, para todos aqueles que se queiran achegar a coñecer máis polo miúdo esta plataforma, unha plataforma de ámbito regional, non sei se vinculada a algún estamento, se hai xente, algún político, grupo político que se adheriu á plataforma, ou de xente civil no seu conxunto. A plataforma está pensada e funcionamos así para que se escriban movementos sociais. Vale. E dentro de movementos sociais hai todo tipo de colectivos, pero en principio o que busca é aunar todos eses movementos sociais que funcionan a nivel galego. Son uns cantos, Cantos estades xa, máis menos, así nunha primeira tanda da plataforma? Hai polo menos unha decena de movementos sociais e pensamos que despois da rolda de prensa pois se escribirán moitos máis. Pois unha plataforma que intenta aunar, que moitas veces a unión fai a forza, e traballar de unha maneira espallada pois ten os seus logros, pero traballar dunha maneira conxunta, pois ao final penso que os logros son maiúsculos. Iria Nande, moitísimas gracias por vir a contalo. Mañá ás 12 na nave de Vidán, en Santiago de Compostela, esa presentación xa dunha maneira conxunta que seguiremos a pista a esta nova plataforma e o gallá que a vosa loita sexa en beneficio de todos, que para iso é. Moitísimas gracias. Graciñas, Iria. Grazas.